adiantar se ha quedado divago, me fuxir. Adornar as verbas no final non é mentir. Cando a banda xa non toca máis, hai que marchar ou perfilar un plan de ataque pra se rebelar. Non pido tregua ao mundo cruel, arrastro pesos deste ser e inadecuado aseverar que quedo coxa se te va. Proseguir coa usura do traidor non é de lei. O perdón non é derrota, conceder non é ceder. Provocar o pánico do rei ca subversión non é máis que a consecuencia necesaria da razón. Non pido tregua ao mundo cruel, arrastro peso deste ser e inadecuado aseverar que quedo coxa se te va. Perdón, sabedes cando pasa... Home, detrás dese chapéu tía que estar ela. María, un bico, armos brazos. Caiteira. Que tal, Xuxa? E un mito da música coruñesa, un dos teus músicos, Cito Calviño, desa saga de músicos herculinos con ascendencia Monte Alto e plenitude nos castros. Así que estás esperando o próximo tranvía, non? Sí. O que pasa é que eu creo que para ti o tranvía é un medio de locomoción moi lento. Vas demasiado máis rápida, non? Onde vas, María? María, onde vas? Porque estás literalmente rachando con todos os preconceptos e con todos os tópicos. Bueno, en que sentido? Argumento, queres? Que sí, argumente? Sí. María, talento e argumento. Ti estás, ben, es filóloga, es antropóloga, dominas a música en xebre, ti revolucionaste de entrada xa o baile en xebre. Que dicían que as mulleres tienes que bailar así todos modosinhas e María dixo non. Non. Como foi que isto? Baila así quen queira, pero non. Explica, como foi esa revolución? Bueno, xa sabes que hai un pouco de machismo, que nós non podemos, somos un pouco estandartes no mundo da música tradicional, sobre todo no mundo do baile tradicional, e non podemos ter demasiado protagonismo, no sentido, non podemos sacar puntos esas cousas, e eu dixen non. E para arriba, e cambiando este mundo a culleradas. Despois, chegou un gran músico, Santiago Serón, aquí a Coruña, para dar un aparadero de música, e chegou María, e os teus compañeros, e rachaxe os esquemas do que ela entendía que era música galega. Contame esta experiencia. Bueno, pues, foi unha experiencia moi, moi bonita para mí. A verdade que a lembro con moito gusto, porque Santiago foi un tío que nos ensinou un montón de cousas, que nos ensinou o que é a humildade, e sobre todo a ese nivel, ¿no? A como nos valoraba, como lle gustaba o que facíamos. E sí, eu penso que os dous cambiamos, o sea, todos cambiamos a opinión sobre o outro, porque a verdade é que unha persona tan importante como a él, que sea alguén tan humilde e tan... Pero literalmente quedou fascinado, era que falamos dunha persona con moita cultura musical, primeiramente na cultura, por exemplo, da música cubana, tiña unha idea do que era a música galega, e depois de coñecervos quedou fascinado, era outra dimensión. Home, non sei se tanto, pero sí, desde logo, él apoiounos un montón, e creo que probablemente, ao mellor, eu nen sequera estaría aquí hoxe se non fose por o seu apoio, vaya, pola súa aceptación. E Santiago anda levitado polos escenarios, coñeceu a María Silberta. Sí. Seguimos, montades chamalle xis, tamén rachas todos os esquemas, e es quen de amostrar e demostrar que nas melodías maravillosas que andes do barro, tamén está o talento, por exemplo, de Janis Joplin, o Atitude. Es quen de facer esas cancións con esa vehemencia. Sí.
Sí, home, porque somos o que comemos, eh? Eu realmente, por exemplo, a Jenny Joplin consumira moitísimo. Home, evidentemente non son nin, vamos, que en vez de ser unha sombra. Pero sí, esa, é o que distía, unha actitude, ¿no? Da igual o que fagas, podes cantar a Andrés ou a quen sexa, que tipo yo teu, o teu sentimento. E María, segues rachando esquemas e por fin montas un proxecto radicalmente íntimo, tan íntimo que leva o nome que che din que levas na casa, SES, sí. Sobre o que xa o nome desde pequeniña. Desde pequeniña. Un proxecto intimísimo de 11 músicos. Nunca tal se viu na música galega. Sí, de 11 músicos como este, que Tito Calviño, que... Home, que gollece calquera máis que a min, é o guitarrista, e que son todos uns fieras, vai, uns foras de serie, que ademais apoian un montón o proxecto e poñen moito deles na música, non? Prefiero, fai unha descripción de como é esa formación e o propio conteúdo do proxecto, porque insisto, nunca tal se viu na música galega. Ve que levamos creando, recreando, reinventando, e chegades vos armando a vosa historia neste tempo e nesta terra. Pois, home, basicamente é un proxecto moi ecléctico, non? Ten de todo tipo de música, desde algo máis latino a algo máis yankee, non? A un rollo máis rockeiro e máis blues, e con 11 músicos desta categoría o que fai é que sone todo maravillosamente, date conta, non? Chegas tica a túa cancionciña, tocas, xa despois tocan a elas e dices... Uau! Mi madriña, vamos gravar, vamos a entrar no estudio xa. Canto talento levaba dentro, e canto, e canta Valencia, e canto corazón tienen estes rapaces. Tito, que levas a música no ADN? Que xa familiar o teu pai que triunfou en Miami e que ti que estás fecundando a Coruña e Galiza toda con todo o talento. Como foi ese impacto brutal, o coñecemento, a descoberta de María? O impacto xa fora no taller do Serón, que dixera antes, que estábamos ali traballando xuntos. E nada, foi unha rapaza, eso, un fesbello, digamos, que estaba todo o rato querendo cantar, querendo facer cosas con todo o Dios e con moita enerxía. Xa non é xa, sino tamén con moita calidade tamén. Que esa atitude, esa vehemencia, moitas veces trasladas a la dimensión punky, no máis evidente. Non, María achega matiz, cuidadiño, inflexións, hai moitos mundos na tua música. Sí, a verdade é que sí. Porque, como te decía antes, ¿no? Eu consumín todo tipo de música sempre, desde moi pequena, na miña casa sempre se escoitou moita música. Meu pai escoitaba moito rock and roll, meu avó escoitaba de todo, desde Nat King Cole, até Nana Muscuri, até o que sé, Lyric, o sea, de todo, ata zarzuelas escoitaba, e a min gustame case de todo. Pois esa nova dimensión, esta Ella Fitzgerald, gobernando aos 11 virtuosos, está desa piques de coller o tranvía, oxalá que ese tranvía tenga moitas paradas, sobre todo para beneficio do público que acade felicidade con tanta maravilla. Deme un bico, estou emocionado. Está emocionado que xa non coño tranvía ni nada, marcho polo mundo, mestre, aos seus pés. No, por favor. E veña, a comedevos o mundo, e que o mundo todo saiba a intensidade do proxecto SES. Marcho por ali que xa non aguanto, fora do meu peito. Te alojo, amigos. Chao. Generaciones, cuatro amigos, cuatro gatos, cuatro corazones, cuatro rocas que me elevan mil sitios a donde ir, cuatro bellos marineros bogando de las mir. Cuatro estaciones, cuatro rejas.
non durmo pensando onde starás. Quattro anos e fevereiro terá un día máis. Aquele atopei, quatro folhas, quatro, jamais o esquecerei. De quatro a quatro navego em mares de papel, vou sonhando um par de versos do capitán aquel. Copiame a liberdade buscando expediciones, e fomos quedando sós o mar o barco eno. Catro follas tiña flor a bit.